Pois o meu nome é Miguel, é un placer estar aquí convosco. Desculpade a demora, pero é que o bo destas cousas é que hai amigos de fai tempo, amigos novos que van xa chegando, e a verdade é que bueno, dache un pouco de tal, porque sei que vou marchar de aquí. Hola, un amigo novo que entra, o Neno Mosteiro. Hola, Rabón. Entras e cando saia vou ter a sensación de que non me dou tempo de estar con todos nin facer todo, non? Entonces, veño a contarvos unha serie de contiños. E o primeiro delos é este. Pero os contos, e ti xo sabes, vale, e ti tamén, imos ver se eles o saben. Os contos para que son? Para ver. Algo moito máis divertido que ler. Que para ler son, Para que son os contos? Para que? Soñar Para soñar. Ai, para soñar, a min encántame soñar. Estou de acordo. Pero incluso algo máis divertido que soñar. ver. E que ver. Que vos parece? Mira, algo mellor que o cine. Bueno, casi o teatro, non? Que? Para que son os contos? Para vivirlos. Moi ben. Porque imaginalos, a min gústame. Soñalos, non che conto. Escribilos, é unha maravilla. Pero vivilos é unha pasada. Entonces, como imos vivir este conto? A ver, a primeira das cousas. Tes que porvos en posición, Como corremos sentados? Como corremos sentados? E sentadas. Ben forte. Sen medo. Así. Os das cadeiras tamén podedes, Salvo que haxa certificado médico, sabes que? Moi ben. Esto es como Las Vegas. Cartabón. O que pasa en Cartabón queda en Cartabón. Non se sades tímidos e tímidas, vale? Moi ben. Como corredes moito? Sentados. Pero moito. Moi ben. Como ides en bicicleta sentados? Bueno, que a mí me gustan as bicis en plan chopper. Como ides en bicicleta sentados? Imos así? Sí? Sí? Moi ben. Que vos parece se os vosos pais, as vosas nais, e tíos, avós, vale, participan tamén na historia? Queredes ou non? Sí. Sí, moi ben. Aínda non hubo sitio nin país ni que me dixeran non. Moi ben. Como nos van a axudar? Van a berrar conmigo, cando eu erga a man. Voute coller, pequena, voute coller. Sí? Unha, dúas. Voute coller, pequena, voute coller. Moi ben. Entón, xa case estamos preparados e preparadas para vivir esta historia. Que titúlase? Esther é a miña filla, non? Digo por se a vedes pola rúa non vos asustedes, Porque hai personaxes da realidade que saltan os contos e dos contos que saltan a realidade. E cando era pequeniña, o tema das vogais non quería saber moito. Agora xa ten 6, sí, non? Pero por iso creamos esta historia que comeza así. Houve unha nena chamada Esther que as vogais non desexaba aprender. Vivía en Leda nunha casa de papel, xogando cos números do 1 ao 10. Sabedes contar do 1 ao 10 en galego? Sí. Imos ver se sabedes contar como conto eu. Como contamos? 1, 2. Hai que dar 3 palmadas. 5, 6, 7, 8, 9. Mãos arriba. A Juana o máis complicado. Imos facelo costa abaixo. Como era? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 3, 2, 1. E 0, non? O 0 tamén un número, non? Moi ben. Pois xogando cos números do 1 ao 10, non? Pero chegou o inverno e o vento con el, que esbirrou tan forte que o ceo fixo tremer. Sabedes que esbirrar, non? Chos! Que esbirrou tan forte que o ceo fixo tremer. Vou a casiña da nosa amiga Esther e converteuse
en centos de anaquiños de papel. Quedou a pequena, en casa, ao frío, sentada nunha randeira que vivía ao carón do río. Unha randeira, sabes o que, non? Non, unha pista. Está nos parques e xogas así con ela. Que é? Un columpio. Moi ben. Galego tamén, randeira. E así pasou a tarde, ollando para os lirios que medraban ledos baixo o ceo dormido, sen decatarse de que a noite carrexaba no seu ventre un canto ferido, xa que unha treboada terrible emprendera camiño. Ergueuse Ester áxilmente e espertou un tímido misto que guardaba no peto do seu pequeno abrigo. E sabedes que fixo? Que fixo? Que fixo? Botou a correr. Como corríamos? Mentres dende o ceo escoitaba: voute coller, pequena, voute coller. E sabedes que fixo Ester? Que fixo? Seguiu correndo, pero máis rápido, máis rápido, máis rápido, máis rápido. E donde o ceo volveu a escoitar: voute coller, pequena, voute coller. Fuxiu primeiro cara ao norte. Onde está o norte? Arriba, ¿no? Arriba, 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 arriba. Logo cara ao oeste. Logo cara ao sur, cara baixo, cara baixo, cara baixo. E finalmente cara ao este. Mais por moito que correse, a voz berraba máis preto: voute coller, pequena, voute coller. E que fixo Ester? Pero correr canto? Moitísimo, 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 moitísimo. Moito máis, moito máis, moito máis, moito máis, moito máis. Non podo comigo. Case se daba por vencida cando un obxeto viu no chan. Unha roda enorme que tiña uns pequenos pedais. Isto que é? É unha bicicleta. Moi ben, pero unha bici como as que hai agora? Esta ten unha roda grande e outra roda a pé. Como se chamaban estas bicis? Como se chamaban as bicis estas, sabedes? Está complicada, Sería un monociclo. Monociclo? No, porque o monociclo cantas rodas ten? Unha, como que utilizan os equilibristas, non? No circo. Xa sei, é un triciclo. Non, por qué? Porque son pequeños. Tri, e aparte teñen triciclo. 3 rodas. É certo, non é un triciclo. Xa sei como se chama. Sabedes? Está complicada, Un velocípedo. E sabedes que fixo Ester co velocípedo? Que fixo? Moi ben, montou Ester moi rápido cando xa comezaba a chover. E deu xaxiña con forza os unidos pés. E como íbamos en bicicleta? Como íbamos en bicicleta así? E foi cara a un lado, e foi cara a outro, e foi cara arriba, e foi cara abaixo. E a roda comezou a cantar: cara lonxe, detivo escapar. Cara lonxe, nunca me collerás. E sabedes que fixo Ester? Pedaleou máis forte, máis forte, máis forte, máis forte. E foi de novo cara a un lado, foi cara ao outro, foi cara abaixo, e logo foi cara arriba. E así foi como a nosa pequena Ester escapou da temible treboada que a quería comer, ou coller, ou papar. Vedes como sabe de rimar? Moi ben. E marchou a choiva. E chegou a noite. E con ela o sono que as pálpebras cobre. As pálpebras sabedes onde están? A ver. As pálpebras é a tea que recubre o ollo. En castelán chamanlle párpados. E cando temos sono, que fan? Péchanse, non? Sí? A nosa pequena Ester atopou a Gocho nun recuncho luído polo tempo e dormiu profundamente, dormiu. O papo roibo cantou. Como fan os papos roibos?
Ui, están mudos os paporroibos de Cartabón. Como fan os paporroibos? Moi ben. Non hai ningún kikiriki por aquí. Moi ben. A veces hai alguna kika que se escapa. No. Moi ben. O paporroibo cantou. E a pequena ergueuse preguiceiramente. Abriu lentamente os ollos. E de súpeto lembrou o acontecido. Pegou un salto pequeno. Logo outro máis grande. Abriu os ollos de todo e ollou as paredes do seu cuarto. No chan descansaban os números cos que xogara onte. Que eran dun o... E como eran? A ver se vos lembrades. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vamos arriba. Ahora, cara abaixo. Como era? 10, 9, 8, 6, 5, 4, 3, 2, 1 e 0. Moi ben. No chan descansaba os números cos que xogara onte. Dun o 10. Sabedes que? Todo fora un soño. E el argueras esta mañana a súa casa de papel que ten forma de A. Coa randeira o carón do río que ten forma de E. E un fermoso campo cheo de lirios que teñen forma de I. E unha bella roda luída que ten forma de O. E un berce en forma de cuncha ou de ferradura que me xeron nun cole que ten forma de U. Que ainda conservaba a calor dunha nena chamada Esther, que cando era pequeniña as vogais non desexaba aprender. E colorín colorado, este conto tamén. Moi ben. Moi ben. Os contos pa que eran? Para? Moi ben, eran para vivilos, non? Entón, para vivir este conto, temos que aprender un pequeno retrouso, unha pequena canción, a ver. Todas e todos. Sí? Vos acordades? Mais ou menos, non? Sí? Plas, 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 co lento camiñar. Plas, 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 o mar quero chegar. Plas, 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 eu quero navegar. Plas, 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 vou ser un capitán. Vale? Repetimos. Plas, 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 co lento camiñar. Plas, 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 o mar quero chegar. Plas, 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 eu quero navegar. Plas, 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 vou ser un capitán. Xa está controlado. Pois ahora con coreografía. Va, está. Plas, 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 co lento camiñar. Plas, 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 o mar quero chegar. Plas, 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 eu quero navegar. Plas, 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 vou ser un capitán. Sí ou non? Mais ou menos? Bueno, pois, xa case estamos preparadas e preparados para vivir esta historia, que comeza así. Abre moi ben os oídos, dixo a fermosa serea o peixiño Brogan, porque o que che vou contar é unha fábula real. Esta é a bela historia dun pequeno animal que é branco como a neve e sabe ben saltar. Te longas as orellas, as pernas dun campión. Ten dous dentes enormes e un grande... Sin medo, corazón. E agora eu pregunto, que animal será? Conejo. Moi ben. Non sendo un coello, que animal pode ser? Canguro. Un canguro. Encantouche o canguro. Pois imos imaginar un canguro de cor... branca. Préstame o teu nome de novo. Soy. Soy. Lois, non? Sí. Roy. Non cambiaches de nome? Bueno. Imos imaginar o canguro de Roy, que de cor... Blanca. Tiña o rabo unha punta negra, non creo. Sí. Bueno, é de cor branca e ten no rabo unha pinta negra, eso sí que me acordo. Moi ben. E ten dúas orellas como, enormes. E cara onde peina as orellas o teu canguro? Para atrás ou para diante? Para diante, non? O canguro de Roy as peina para diante. Tú as orellas tan grandes que lle tapan os... A ver se adiviñades como camiña o canguro de Roy. Sabedes como camiña? Saltando cara... Moi ben, é que é de lógica. O canguro de Roy camiña como? Como era?
saltando para atrás, porque así as orellas que van e pode ver. É que, está, mola o canguro de Roy ou non mola? Mola moito, Ben, que animal distinto pode ser non sendo un coello ou canguro de Roy? Non sendo unha lebre tampouco. Ni un coello, ni unha lebre, nin un canguro de Roy. Que animal pode ser? Que animal pode ser? Non sendo un coello, unha lebre, nin un canguro de Roy. Lúa, que animal pode ser? Elefante. Un elefante. Ratón. Imos despois. Non, e por que non os dous a vez? Como te chamas? Mateo. O elefante de Mateo e o ratón de... Iria. De? Iria. Iria. Bueno, dixo con risa, non? Pero Iria. Moi ben, entón, imos imaginar un elefante enorme. E de cor? Branco, que sí? E de cor branca. E un ratón que o diría que moi peque e de cor... Branco. O teu ten a punta negra aquí. Tú non vendo, Moi ben. E o teu elefante ten unhas orellas enormes. E son tan grandes, tan grandes, tan grandes que unha valle para ali e a outra valle para ali. Sí, está lo vendo? Home, que está clarísimo, e o teu? E o teu ratonciño ten unhas orellas tan grandes, tan grandes, tan grandes e as peina para atrás que cando camiña, sabes o que fan as orellas? Danlle no cu. Está lo vendo? Sí, moi ben. Como camiña o ratón de Iria? Camiña saltando así, non? É moi rápido. É rápido ou non? Non. Non é rápido. Pois esperemos que o elefante... Bueno, o elefante Mateo igual ten medo ao ratón. Bueno, esperemos que o elefante Mateo teña cuidado, Como camiña o teu elefante? Sí. Así camiñaría, pero tengo un problema, sabes cal é? Que ten as orellas tan grandes, tan grandes, tan grandes, que as vai arrastrando. Entón, sabes como camiña o teu elefante? A ver se és capaz de velo. O teu elefante camiña saltando nas orellas e dá voltas no corpo. Que che parece? Gústache ese elefante? A que mola? Bueno, que é o que estamos usando e empregando para pensar en todos estos animais? Que estamos usando? A cabeza, e dentro da cabeza que estamos empregando? Mente. A mente, o cerebro, que estamos empregando? Dío ben forte. A imaginación, decido ben forte. Nunca esquezades empregar a imaginación. Moi ben. Ainda que neste caso eu creo que teña de razón. Iria. Era un coello, non? Bueno, pois esta é a súa historia. El quere navegar, ter unha embarcación. Sempre estivo a soñar cun azul de ilusión. El escapou da casa, marchou sen dubidar. Asustados quedaron cando viron marchar. Meu paqueno valente, detente xa. Onde vas? Non ves que sois un coello e ti non sabes nadar? O teu sitio está aquí, no teu doce fogar. Berraron enfadados. El non quixo contestar. Sen ningunha equipaxe, comezou a camiñar. E tras días cantando, chegou un areal. Sabedes que cantaba o pequeno animal que branco como a neve e sabe ben saltar? Que cantaba? Plas, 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 co lento camiñar. Plas, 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 o mar quero chegar. Plas, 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 eu quero navegar. Plas, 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 vou ser un capitán. Moi ben. O coello topouse coa familia Solúa e preguntou sen pensar: onde descansa o mar? Para que queres sabelo, respondeu Dona Lúa co seu fermoso ollar, mentras as súas fillas non deixaban de cantar. Plas, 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 co lento camiñar. Plas, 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 o mar quero chegar. Plas, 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 eu quero navegar. Plas, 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 vou ser un capitán. O bo amigo coello dixo sen dubidar: porque fermosa lúa, eu quero navegar. O sol me sorprendido dixo: sube, rapaz. Non temas que non queimo, eu quero te axudar. Levareite moi rápido con quen podes falar, a deusa das criaturas que respiran baixo mar. A lombos do astrosol, Ledo quixo cantar, a voz do bo coello latexaba polo ar. Plas, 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 co lento camiñar. Plas, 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 o mar quero chegar.
Plas, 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 eu quero navegar. Plas, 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 vou ser un capitán. Chegaron onde a deusa que viña despertar. O seu rostro de area tiña sabor a sal. O coello falaba e ela quixo escoitar. Gustabanlle os cativos que se atrevían a soñar. Cos seus beizos pequenos, eterno verde ollar, pronunciou unha soa palabra que deixo a vosa imaginación e desapareceu baixo o mar. Uns din que o coello converteuse en serea e ten longos cabelos e nos peitos estrelas. Outros din que o coello aprendeu a navegar e o seu barco ten forma de cuncha sideral. Peixiño Breogán, quen coñece a verdade da fábula real do valente coello que se atreveu a soñar? Plas, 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 o lento camiñar. Plas, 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 o mar quero chegar. Plas, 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 eu quero navegar. Plas, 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 vou ser un capitán. Plas, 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 o lento camiñar. Plas, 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 o mar quero chegar. Plas, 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 eu quero navegar. Plas, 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 vou ser un capitán. Bueno. Non vos esquezades de soñar e o que é máis importante, loitar polos vosos soños, vale? E agora unha preguntiña. Unha preguntiña. Que personaxe deste libro lle contaba ao Peixiño Breogán a historia do coello? A ver se vos acordades. Que personaxe lle contaba ao Peixiño Breogán a historia do coello? Unha serea, moi ben. As sereas son boas ou malas? Son boas. Ben, hasta que leamos os clásicos son boas todas. Ben. É que saibades que as daqui son todas boas. E de feito, a miña pregunta é: as sereas en que falan? Temos clarísimo, non? Por iso Castelao facía aqueles escudos con aquelas sereas. Porque as sereas falan galego. E esta é a historia da nosa lingua. A historia da lingua das sereas. Que é unha lingua máxica que todos e todas tedes por aquí. Mais ou menos agochada. Pero está aí. E di así: os vellos contan que hubo unha serea que tiña peixes no cabelo e prata na pel. Que dos seus beizos nacían fermosas historias nunha lingua que xa non lembraba ninguén. Contan os vellos que estaba triste por non facerse entender e que por mor disto fuxiu río arriba buscando morrer. Que foi dela? Que foi dela? Os vellos contan que atopou a súa niña, boa amiga do Cempés, menciñeira no tempo libre, persoa amable e cortés, que en silencio escoitou a súa historia mentres tentaba comprender as belas palabras saídas desa lingua, fermosa e triste a vez. Contan os vellos que a súa niña suroulle a serea non a esquecer. É por isto que a lingua da nosa fraga, Galicia, é un eterno canto de mel. E a historia da vosa lingua, o galé, vale? Sabedes que é unha soaniña, non? Sí? Que é unha soaniña? Chamanlle mariquita tamén, non? Nos chamámoslle soaniñas, e en algún sitio, boaniñas. E onde a miña muller, que é a laricana de Allariz, de un puebliño, de ali de Allariz, adoitan a pola no dedo e a cantarlle: Pepiña rubia, mañan que vai facer solo chuvia. Según quede no dedo ou marche voando, vai facer malo bo tempo. Eu tive unha soaniña aquí. Nunca lle fagades dano a unha soaniña. Pero, curiosamente, ademais, en toda a nosa terra hai un montón de cancións dedicadas a soaniñas. Vale? Hai que coller un día e irlas anotando todas. Vale? Moi ben. Entonces, hai forza para un último conto que non coñecedes? Isto que é? Un reloxo? Sí. O reloxo sirve para medir o paso do tempo, non? Pois neste poema, croque, que croque é un... Que croque? Unha rá. Un sapo, unha rá. Pois un cullarapo. E un cullarapo sabedes que é? É unha rá cando non é nin rá. Cando é moi pequeniña. Que como lle chamamos en Galicia? Sabedes? Como? Un cágado. Son cágados, non? Se todo na zona ourense chamanlle cágados, non?
Pois non cagados, que soy outra historia, non? Cágados. Os cágados son cullarapos, vale? Tamén hai quen lle chama cabezolos, porque teñen a cabeza moi grande. E tamén noutros sitios cucharillas, teñen forma de culler. Bueno, pois, creo que preguntaba a Soné quen era o tempo. E desas preguntas surdiu esta historia que vadesme axudar a contar todos. Cando o Ergamán vades a berrar todas e todos comigo, incluído Ramón Mosteiro, vale? E non, ese non é o tempo, vale? Facemos unha proba? A ver. Non, ese non é o tempo. Non me creo nada. A ver, como é? Non, ese non é o tempo. Moi ben. Pois, quen é o tempo? O tempo é un señor moi vello, de longa barba e neve no cabelo, que no seu eterno vagar elévase cara ao ceo, levando consigo o reloxo dourado, xo de cara melos. Non é o tempo? Vale. Quen é o tempo entón? O tempo é un home moi atarefado que sempre anda correndo, co seu maletín ás costas, endexa máis estaledo, e o seu reloxo asemella canso, e no seu ollar adiviña seu inverno. Non, ese non é o tempo. Vale. Quen é o tempo entón? O tempo é unha rapaza usada que viste enormes faixas. A súa face sempre avermellada, e na súa ollada un sorriso descansa. E sempre leva consigo un pequeno reloxo onde os segundos alegres cantan. Non, ese non é o tempo. Vale. Entón, quen será o tempo? O tempo é un neno rebuldeiro que ainda tenta enrollada. Sempre berra moito, como algúns de vós. E a súa curiosidade non ten parada. E non sabe que un reloxo. E nunca atende a chamadas. Sí, ese é o tempo. Pois sabedes que vos digo, que encantoume que vos quedades calados. Nos coles a veces hai algún rapaz que rompe a dinámica, porque eu ergo a man, e di que sí, non? Para min o tempo tamén é o neno, coa esperanza de que algún día sexa o vello. Porque sabedes que son estos caramelos que saen do reloxo? Son as lembranzas dunha vida feliz. E o que quere dicir este poema, vale? Que agardo que vos gusta. Moi ben. Bueno, pois entón, imos rematar un pouco de movimento antes de facer as fotos, porque hai poemas nos que temos que movernos, non? Entón, imos pornos en pé. Os brazos. Son os brazos, sí, non? Vale, e isto que son as mans. Vale, dando máis a pulso, non? Moi ben. Isto que son os vale. E isto que eu non deixo de mover porque son capaz de facer varias cousas a ver. Isto que son as pernas e debaixo están os e nos pés que o que se move. As dedas dos pés, os dedos das mans, as dedas dos pés, os dedos das mans, as dedas dos pés. Moi ben, pois agora, sen deixar de mover os pés, imos quecer o isto é como unha clase de spinning, dixeronme na feira do libro Ourense. O cabelo, hai que quecer o cabelo. Que justo. Moi ben, e agora as orellas. Hai que mover os pés, hai que coordinarse, mover máis as orellas, moi ben. Agora hai que quecer o nariz, e con moito cuidado os olliños, vale? Empecemos os olliños, e agora máis forte as mei. Moi ben, hai que quecer os beizos, no? Va, moi ben, hai que quecer os sombreiros. Ramón, que ben che viña a moverte, Quecemos os sombreiros, e xa que quedemos os sombreiros tamén a cadeira. Isto, os que sodes de Vigo son, non sei se lembrades, moi ben, e ainda movéndome así que seime, moi ben, agora, xa que quecemos a cadeira, hai unha cousa moi importante, sabedes que? O cu. Cada un o seu, hai que quecer o cu. Quecemos o cu, sí? Roi, quecemos o cu. Ben, xuntamos os pés.
hai que hacer os onllos. Ai, para un lado e para o outro. Separamos, que estamos rematando e que hacemos un nocello, o que agora me está doendo moito, un nocello, e agora que hacemos o outro. Xa estamos preparadas? Isto, bueno, os que non vos arrisquedes, hai que soltar un lado e hai que soltar o outro. Ben, estou preparada? Estades preparadas? Sí? Moi ben. Un poema en círculos. Cada uno facer máis rápido. Quen de vos pensa que é capaz de facelo tan rápido como a min? Bueno, vale, ben, Roy. Quen é capaz de facelo tan rápido como a min, aparte Roy? Mira, aí están con mulleres prudentes. Lua, ti tamén? Sí, ti tamén. Bueno, prestad atención, Empezo moi lento, Teño un poema que xorde como un río. Se lle das 3 golpes, convértese nun pito. Teño un pito que corre mentre se río. Se lle das 3 beixos, convértese un pasariño. Teño un pasariño que voa sen destino. Se lle damos 3 alumiños, 1, 2 e 3, un alumiño na caricia, convértese nun gatiño. Teño un gatiño que xoga con fuciños. Se lle damos 1, 2, 3 estrofas, convértese nun poema que xorde como un río. Teño un poema que xorde como un río. Se lle das 3 golpes, convértese nun pito. Teño un pito que corre mentre se damos 3 beixos, converte un pasariño. Teño un pasariño como ascendis, 2, 3 alumiños, converte un gatiño. Teño un gatiño que xoga fuciños. Se lle damos 1, 2, 3, convértese un poema que xorde como un río. Teño un poema que xorde como un río. Golpes, convértese nun pito. Teño un pito que xorde como un río. Teño un pasariño como ascendis, se damos 3 alumiños, converte un gatiño. Teño un gatiño que se damos 1, 2, 3, convértese nun poema que xorde como un río. Podo empezar a facelo rápido? Sí ou non? Quen sigue pensando que é capaz de facelo tan rápido como a min? Vamos a facelo agora máis despacio, entón, para rematar, vale? Teño un poema que xorde como un río. Se lle damos 3 golpes, convértese nun pito. Teño un pito que corre mentre se río. Damos 3 beixos, convértese nun pasariño. Teño un pasariño que voa sen destino. Se lle damos 3 alumiños, convértese nun gatiño. Agora ben forte para acabar todos. Teño un gatiño que xoga fuciño. Se lle damos 1, 2, 3 estrofas, convértese nun poema que xorde como un río. E logo que me digan que a poesía é aburrida. Moitas grazas. Bueno, pois agora, os que queiran, actividade voluntaria como sempre, imos apagar as luces. E imos facer aí unha actividade de pintar con luz, de light painting, dentro do que trouxe. Entonces, o límite, podedes facer o que queirades, o límite é a vosa imaginación, vale? Entonces, bueno, eu vos dou unhas instruccións de como facer, sí? Vale? E podo facelo con Bosco ou vos solos, vale? Sí? Va, que vamos a seguir todos. Vamos. Bueno, moitísimas grazas, de todos modos, por a vosa colaboración. Vale, Ramón mouse pouco, non? Pero tamén tes a barba blanca. A última vez que te vi non a tiñas tan branca, Moi ben. Bueno. Pois imos facelo contra aí, non? Que creo que... Bueno, pódese facer... Si, apaga. Apaga esta zona. Non sei se podes deixar a zona de alá do fondo.